O pesadelo do gordo de Nadal segue despertando moitas dúbidas en Villamanín, pero o problema é ben sinxelo. Tocou o primeiro premio da lotaría, pero a Comisión de Festas desta vila de León vendeu 50 participacións que non se consignaron. Pero que quere dicir isto? Para entendelo, debemos imaginar primeiro o papeliño dunha participación como un contrato. O talonario vendido ten que levarse a administración de lotaría onde apoian con décimos reais cada papeleta. Pero en Villamanín isto non pasou, e ao non rexistrar esas 50 participacións que venderon de máis, non se pode garantir o pago do premio. En total faltarían uns 4 millóns de euros, e a gran pregunta é quen pagará agora todos eses cartos. Como se poden imaginar, o sangue case chega ao río nesta pequena vila leonesa. Tras longas reunións, chegaron a un acordo provisional. Os membros da Comisión de Festas renunciaron aos seus premios e os veciños cederán algo máis de 2.000 euros dun total de 80.000. Pero isto non parece suficiente para chegar a esa ansiada firma de paz. E é que non só Villamanín está dividida, tamén o está todo o país. Hai quen entende que foi un erro humano e que a perda económica é asumible. Outros, pola contra, creen que quen pagou a súa papeleta ten dereito a cobrar íntegramente o que lle corresponde. Mentres, no medio desta choiva de opinións e versións, xa hai quen se solidariza coa difícil papeleta da Comisión de Festas. E dende Carnota xa iniciaron as xestións para recadar fondos e intentar curar a fonda ferida que deixou o gordo en Villamanín. É que fíxense o que fixeron aí por erro en Villamanín en León. Claro, vender papeletas de décimos que non tiñan por non consignalas. Estamos en Carnota, onde efectivamente comeza aquí en Galicia esa onda de solidaridade con eses rapaces, porque eles din, Ángela, que un erro o pode ter calquera. Que iniciativa están impulsando aí dende Carnota? Ángela, contanos. Pois aquí dende Carnota estes rapaces da Comisión de Festas de San Mamede están intentando iniciar unha colecta de cartos pois para intentar sufragar estes 2 millóns de euros. Felipe, como xurdiu esta iniciativa? A ver, a iniciativa surgiu porque, bueno, estábamos vendo nas noticias todos os días o que estaba pasando e, bueno, pareceunos que facía falta alguén que defendera estes chavales. Como nós tamén vendemos participación moitos anos, agora non, agora só vendemos décimos, porque nos parecía moi lioso, realmente moi lioso. A ver, moi lioso, dixía un amigo meu, non será tanto, será dividir na calculadora, 5 participacións un décimo e xa está. Pero bueno, é lioso, o sea, tal. Pensamos que tiña que salir alguén a defenderlos porque estaban chamando ladróns, estaban, bueno, dixendo cousas que non viñan ao caso. Cometer un error, xa está, pero bueno. Pois vos decidistes botarlle unha man. Como vai este proceso, Joaquín? Bueno, pois isto de momento aínda se está organizando todo. Estamos falando, bueno, pois con xente entendida nos temas, asesores e eso. En canto teñamos algo máis avanzado, pois iremos nas redes. E o obxectivo desta colecta, canto é exactamente? Os 2 millóns completos? Pois o que se poda. O sea, a idea é que estes rapaces vexen que hai máis xente que os apoia e que é un problema que lle pode pasar calquera que organiza estas cousas. Entonces, a idea é, bueno, unha vez solucionen eles o tema e tal, pois noso que se recaude pois será para destinalo para eles e que o repartan por ali. Pois se vedes que bonita iniciativa teñen aquí esta asociación de festas. Eles venderon participacións noutros anos, saben o complicado que é e querían botarlle unha man pois estes rapaces de León.